seguimos avanzando nesta xornada xa de 21 de abril con primeiras convidadas que temos por aquí. Hoxe falaremos de gastronomía, visitaranos unha nova alcaldesa da nosa comarca, pero agora temos, para principiar este tempo de actualidade local en Radio Líder Santiago, alcaldesa de Santiago de Compostela que nos visita novamente por este estudio. Goretti San Martín, moi bo día, benvida. Pois moi bo día e moitísimas grazas, encantada de estar aquí. Bueno, benvida, imos facer balance, queda un ano e un mes. É certo. Un ano e un mes para as eleccións de 2027. Falaremos do que dou tempo a facer, do que non dou tempo a facer. Primeira muller alcaldesa da capital de Galicia, a ver se ten intención de continuidade e demais, pero un par de apuntes con referencia á actualidade máis próxima, anunciada onte por Miriam Louzao, a súa segunda de a bordo, anunciou a rehabilitación de un par de edificios importantes do casco histórico, un deles o de Olmedo, e outro deles pretiño, en Portafaxeira, na zona da Alameda, que ese sí que ten intención de reconvertirse nun lugar de restauración, de Starbucks máis concretamente. Son boas novas, non? A rehabilitación de espazos que conforman o día a día da nosa cidade, especialmente no casco vello. A verdade é que sí, son moi boas novas. Xa tiveramos antes bastantes rehabilitacións, non? Unha dela en Casa Reais, se lembran, tamén moi importante esa casa modernista, non? Que tamén vai ser obxecto de rehabilitación, e agora eu creo que Olmedo é unha referencia para todo o mundo, non? Poder facer que Olmedo cobre nova vida, eu creo que é non só unha honra, senón que é unha obriga, non? Por parte tamén de todas as administracións, axudar e facilitar facer que iso sexa posible. Un punto que vai significar, eu creo que darlle unha nova vida, neste caso, pois a contorna da Praza do Toural, son moitos os edificios, non? Que ao final acaban estando en desuso, e que é unha política de rehabilitación e de sensibilización tamén por parte da propiedade para que os que teñan ao final acaben estando en funcionamento ao servizo da xente, facilitan pois que haxa fixación da poboación, facilitan tamén que haxa pois servizos para o conxunto da cidadanía e espazos que estean pois desde o punto de vista tamén estético, non, en boas condicións. Así que eu creo que é unha magnífica noticia que haxa tamén pois novos locais de restauración en toda a cidade histórica, novos comercios. Nós temos pois un empeño moi claro en que Santiago ten que seguir sendo un eixo comercial importante a partir dos baixos, preservar eses baixos para no que son os eixos fundamentais de comercio, para algo que é pois a nosa característica, a nosa esencia, que forma parte diso. Eu creo que é unha moi boa noticia para Santiago de Compostela e que todos estaremos encantados, igual que lembremos pois que estamos pendentes tamén do proxecto que se poida presentar sobre a Sala Llago, tamén unha iniciativa privada neste caso, que están pendentes, ainda falei hai pouco, non, coas propietarios actuais, para ver que cando van presentar pois ese proxecto que poida facer factible comezar xa as obras e poder ver que en plena pois rúa do Vilar temos un edificio recuperado, e recuperado neste caso para usos culturais, recuperado para usos que van ter que ver co que foi históricamente, non? Así que creo que son boas noticias ir avanzando na recuperación de edificios históricos. Atirvase un pouquiño a cal será a funcionalidade do novo Olmedo, por decirlo así, ou non se sabe cal vai ser a función dese edificio? Eu falei ca xente que ten a propiedade, pero entendo que iso que lles corresponde a eles. En principio o que queren é poder telo nas mellores condicións posíveis. A licencia agora é para traballar en toda a envolvente, na cuberta, e creo que iso é algo absolutamente fundamental e esencial. E logo despois pois eles acabarán decidindo definitivamente que instalan, pero o tema é que sí que está acordado, non, darlle vida, non? Sí que está acordado que sexa un espazo que non este apechado como leva pois durante anos xa, senón que sexa un espazo que sexa útil para o conxunto da poboación de Compostela e tamén da que nos visita. Quedaría peleteiro? Pois sí, queda peleteiro, pero bueno, peleteiro xa está moi avanzado. Primeiro, por un lado, está rematado todo o que é o proceso para facer un novo planeamento, ese novo planeamento que vai dar posibilidade a que ali teñamos vivenda protexida en pleno centro do ensanche, que é algo moi positivo, pero tamén unha praza, tamén equipamentos dotacionais, todo iso vai ser unha realidade, e agora estamos pendentes xa pois dos últimos flecos para que poida facer a propiedade, non, comezar
todo o procedimento e que vexamos que algo se move aí, non que é o que queremos, pero, insisto, nós fomos capaces de algo que non se desbloqueou pois no mandato anterior nin no anterior, nós fomos capaces neste caso pois de sacalo adiante cun compromiso, cun acordo coa propiedade e tamén eu creo que con unhas novas que son boas para todo o mundo e que aí finalmente pois vai haber tamén algo que é moi relevante hoxe en día, que é a necesidade de que se construa vivenda protexida. E dentro dunha liña que desde este goberno municipal insistimos moito, e é que a vivenda protexida non pode estar só no extrarradio, non pode estar só na periferia das cidades, sino que debe estar tamén no propio centro das cidades, non? Con perfecta integración coa contorna, pero tamén con un espazo que vai ser de socialización e de uso do conxunto da veciñanza. Falando de veciñanza, atende a veciñanza, van ao concello, piden cita. Que lle piden os veciños e veciñas? Porque moitas veces os políticos ides por algúns ideas de proxección e demais, pero depois os veciños piden as cousas máis, a veces máis doadas de arranxar. É así no caso de Santiago de Compostela ou piden irrealizables os veciños? Non, a verdade é que a veciñanza que está pasando semanalmente por eses encontros coa alcaldesa pide cousas moi sensatas, cuestións moi realistas, tamén fai agradecementos de avances que foi vendo que se van producindo e pon o foco pois, en cuestións fundamentalmente de mantemento, en necesidades que teñen que ver pois co estado dunha estrada, dunha beira rúa, cuestións que teñen que ver finalmente co tema de mobilidade, de tráfico, con cuestións que serven para mellorar o conxunto e que ás veces pois nós acabamos non reparando exactamente en algún sitio en donde se fixo unha intervención e quedou pois unha casa a que non se lle presta servizo ou que se fixo determinada intervención e alguén pois puido pois estirarse un pouquiño máis. Eu creo que a verdade é que estou moi contenta, a xente está pois tamén agradecida de poder ter este contacto directo e de poder contar cales son as súas inquedanzas e a xente moi comprensiva tamén cando se lle di en determinadas ocasións pois que hai unhas prioridades que non se pode atender todo, tamén se piden pois investimentos para o rural, e explicamos pois os que levamos feito tal e decimos pois nesta liña de prioridades irán e anotaremos, non, pois os seguintes que ao final que quedan por facer. Eu desde logo estou moi satisfeita, ademais hai un abano moi grande de temas que se tocan, non? Desde falar de cuestións culturais, deportivas, de investimentos, de mobilidade, xa digo, e sempre cun recoñecemento tamén importante ás cuestións en que este goberno levamos avanzando desde o minuto 1. Nestes 3 anos xa de goberno, deulle especialmente que unha parroquia como a de Busto emprendera unha serie de requisitos para extindirse do concello? Foi un dos momentos, non sei se máis duros, pero de entender a eses veciños o porqué, ainda que houve unha resposta de vostede de arranxar esas deficiencias que a todas luces aquí expuxeron no seu día. Querían irse de ser picheleiros. Como sabes, creo que foi máis un intento, digamos, de decir pois isto pode pasar tal, pero queremos pois que se teñan en conta cales son as nosas reivindicacións. Entendemos as reivindicacións desa veciñanza, sabía perfectamente tamén os veciños e veciñas de Busto polo concelleiro de tráfico, tamén por persoal técnico que habería bus a Busto unha vez producida a adxudicación. Nós o que fixemos foi referendalo, dicir que sí, e desde logo eu non teño dúbidas, creo que a xente vai poder mirar, non? Cando teñamos pois este contrato de transporte, que é tamén outro logro, non, deste goberno, até o de agora temos que chegar á fase de adxudicación, pero desde logo fomos superando absolutamente todo o que foron o procedimento e ademais fomos incorporando melloras. Unha delas, moi importante, é ese antes e despois que vai significar o servizo que se lle dá ao rural. Desde logo é un antes e un despois poder chegar esas liñas alimentadoras, esas conexións. Desde logo, eu falei tamén con xente de outras parroquias, de outros lugares, e a xente está pois encantada con ese novo servizo, como van estar co bus nocturno, que de mércores a sábado imos ter até as 5 da mañá. Entón, é un incremento nos pregos que temos que dicir a este respecto. É certo que no procedimento que se intentou lanzar durante o mandato pasado non se chegou a concluir por cuestións diversas, pero estas melloras non estaban incorporadas. Así que nos convertemos o que nun principio
principio pois era un problema, porque era non poder darlle continuidade e ter que comezar de cero, ao final fixémolo como un desafío, pois agora imos mellorar eses pregos. E insisto tamén que a veciñanza do rural, tamén a veciñanza de Busto, terá bus na súa parroquia. Rural, mobilidade, transporte, auga. Que pasa co tema auga, alcaldesa? Bueno, pois o que pasa é algo que xa sabemos neste caso, e que o Partido Popular o que se dedicou únicamente foi a enredar e a marear, xa sabemos eles o que fan, bueno, xa sabemos as mañas non do Partido Popular, estámoslo vendo tamén estes días, é actualidade tamén no Concello de Lugo, e que se moven non polos intereses da veciñanza, senón que se moven única e exclusivamente o Partido Popular, por dicir eu quero chegar a ser alcalde como intentou desde o minuto 1, pero claro, non tivo a posibilidade de selo, e non recoñece pois o lexítimo goberno que está nestes momentos no Concello de Santiago, o señor Berea, e o que fixo o Partido Popular foi pois xogar a decir unha cousa na comisión, outra cousa, houve un estudo, nese estudo técnico importante pois chegouse a unha conclusión, o goberno como é lóxico defendeuno, que fose unha sociedade mixta con maioría municipal, eso ao final pois o Partido Popular e o Partido Socialista votaron abaixo, e que aconteceu despois? Pois que o Partido Popular cambia o seu voto no pleno. Entón, e ademais o señor Berea dixo claramente, eu faría unha concesión, pero faría se estivese eu de alcalde. Agora é unha cuestión única exclusivamente de poñer paus nas rodas e de intentar non pensar nos intereses da veciñanza. O Partido Popular está desde o minuto 1 en campaña electoral, non se dá conta de que as cuestións teñen que avanzar e temos que esperar, non, a que as cuestións tomen o seu curso. Por iso, como goberno, decidimos que nós non íamos ficar paradas. O que non podemos facer é dicir, bueno, pois como o Partido Popular ten esta vontade de obstrucionismo por completo, non podemos seguir paradas, e nós seguimos co expediente en todo o que é a parte común que podería levar pois a calquera decisión, pero en todo iso encargando pois os estudos económicos, de viabilidade, a auditoría, todo o que precisamos para finalmente pois darlle unha solución a un contrato que é certo que leva demasiado tempo en precario. Hai algún momento onde a oposición, neste caso o Partido Popular, cruzara ou intentara cruzar algunha liña que para vostedes sería vermella, ou unha oposición dura pero está no límite? Como a ve? máis alá do tema da auga, a nivel xeral. A ver, eu creo que a nivel xeral o Partido Popular deixou claro ao longo destes 3 anos, destes casi 3 anos, que estivo intentando pois levar adiante pois unha moción de censura. Isto foi explicitado e sobre todo foi feito desde o minuto 1 en que ao goberno non se ia conceder absolutamente nada. E claro, eu creo que iso, desde logo non o tomo para nada persoal, pero sí que creo que a veciñanza debería de facer unha reflexión, porque ese tipo de actitude do Partido Popular o que significa é obstrucionismo para cuestións que poderían ser feitas en defensa dos intereses da veciñanza. Entón, ter unha actitude de todo, dame igual, que claro, falas de orzamentos, claro, nós somos un goberno en minoría, pero un goberno que sacou adiante 3 orzamentos, eses 3 orzamentos hai que agradecer, por un lado o Partido Socialista e por outro lado as concelleiras non adscritas, sobre todo neste último ano, por apoiar esa cuestión de confianza para que poidan seguir adiante, pero claro, o Partido Popular da igual, non necesita nin velos, nin ver cales que é o que aparece aí, el simplemente xa se sitúa non de principio, así que acaba situándose non ás obras a veciñanza, non ao que significan uns investimentos sociais que poden facer e que fan que haxa un investimento por habitante moi superior ao de moitas cidades, moitos concellos do país, xa se sitúa non a calquera tipo de intervención que haxa que facer, sitúase non tamén o novo contrato de transporte, é dicir, a calquera cuestión que este goberno faga, o que fai é situarse no non. E iso que significa, ao final, pois que se sitúa no non a veciñanza de Santiago. Ao Partido Popular interésalle pouco a veciñanza de Santiago, interésalle pouco os intereses de Santiago. Iso é evidente, e tamén é evidente que estiveron funcionando como, digamos, pois os representantes da Xunta de Galicia en Raxoi, porque logo houve cuestións relevantes que nos solicitamos, pois falemos do Estatuto de Capital
vitalidade e do que significa, onde recibimos unha cantidade que é moi mínima a respecto do que estudos de xa hai anos din que debemos recibir, e pois o señor Berea xustifica ese incremento absolutamente mínimo, ridículo, que propón a Xunta de Galicia, e non só iso, senón que cando se fai unha proposta no propio Parlamento para incrementala en máis cantidade, pois vota en contra, non? A verdade é que non responde, creo eu, a política que está facendo o Partido Popular a defender os intereses xerais de Compostela, senón únicamente miralo todo desde o punto de vista da rendibilidade partidista do Partido Popular. Un termo que tamén estivo incluso en titulares e demais é turismofobia. Neste tempo, en determinados momentos, hai ese termo. Que ocurre co turismo? Que ocurre pois, con esas demandas que fai tamén o propio sector de menos pernotacións, preocupación polo peche do aeroporto, e parece como que gaña o pulso máis claramente a Coruña e Vigo en termos de pegada, de turismo, de visita. Que lle parece cada vez que se di o termo turismofobia? Ben, eu creo que hai unha cuestión que é as persoas que usan os seus cargos, a súa representación para falar mal de Santiago son as que o terán que explicar. Claro, cando un señor como portavoz do Partido Popular vai a unha feira de turismo a Madrid, a Fitur, a falar mal de Santiago, terá que dicir, non, cales son esas actuacións e a que se corresponden. Nós o que sabemos é que, por un lado, este goberno estáse reunindo co sector, estáse reunindo periódicamente con el, chegando a acordos, avanzando, desde logo é certo que temos agora unha situación derivada pois das obras do aeroporto, por outro lado tamén do que foi a decisión de Ryanair, dunha compañía, de abandonar pois unha serie de rutas, que era algo que xa podíamos neste caso nos contrarrestar intentando facer unha diversificación das compañías cas que estamos traballando e buscando máis rutas internacionais. Esa é a cuestión, pero aquí hai un tema que se vía vir relacionado tamén co tráfico aéreo e que nos levamos moito tempo no Comité de Coordinación Aeroportuaria, tanto a Concelleira de Turismo como eu mesma, dicindo que é necesario que a Xunta de Galicia se poña á fronte, que non se poña a contra, non, dunha coordinación do que é a política aeroportuaria e a procura e promoción de rutas. Iso que fan outras comunidades, porque claro, se vas e miras o Principado de Asturias, que pon sobre a mesa 14 millóns de euros para este tipo de políticas, ou unha Farroa 4 millóns de euros, claro, que aquí veña a Xunta de Galicia e que diga 200.000 euros para Santiago, é que isto é de risa, non? Entón, de que estamos falando? En todo caso, nós estamos desde Turismo de Santiago, nós estamos traballando por esa diversificación cas compañías, estamos traballando tamén nunha liña que eu tamén quero insistir en que os datos, non, sendo en algún caso pois esa baixada que reproduce que foi a retirada das liñas de Ryanair, as rutas de Ryanair, porque son pois un 29% durante 3 anos que máis ou menos que se corresponde con iso, pero en líneas xerais nós temos pois un tráfico onde de aeroportuario que estamos noutra liga a respecto da Coruña e Vigo, tamén non teño que decir, superando os 3 millóns de pasaxeiros, cando pois na Coruña e Vigo están sobre o millón, ou seja que insisto en que moitas veces acabanse dicindo cuestións que non teñen o seu peso cando son os datos, non? Os datos de Santiago de Compostela ainda son datos pois dunha cantidade de visitantes moi importante que é certo onde nós o que temos que facer é conseguir esa atracción de máis rutas. Estámolo facendo, imos chegar por primeira vez pois a 3 continentes, imos ter pois esas conexións importantes con lugares que son hubs en distintos espazos, non? En distintas cidades. Eu creo que estamos facendo un traballo moi importante e agora todo isto hai que decilo. Até o de agora, absolutamente en solitario, sin axuda absolutamente para nada da Xunta de Galiza, quen tería que estar pois justamente defendendo os intereses do país e creando pois ese sistema aeroportuario galego onde puidese haber pois non unha competencia, porque ao final
quen acaba gañando nisto, quen acaba gañando con este tipo de políticas onde non se teñen unha idea de país, pois son os aeroportos do Porto, son os aeroportos de Asturias. Aí é quen está gañando, non? E non nós. Cando foi a última vez que se reuniu con Rueda? Porque a comunicación non parece moi fluida, hai sempre cruce de declaracións, supoño que un bloqueo ideolóxico de canto peor, mellor. Nota iso? Ten esa percepción dende a Xunta de Galicia? Eu o que sei é que a reunión coa Xunta de Galicia foi unha única que foi en outubro, de 2023. Se non me equivoco, ese é o momento. A partir dese momento houbo, pois por suposto, conversas por distintas cuestións, pero digamos conversas máis informais. Nos levamos solicitando unha reunión tanto para falar da coordinación aeroportuaria como a solicitamos sobre todo para o Estatuto da Capitalidade, e ademais sobre todo había un compromiso, o compromiso de que ia haber pois unha reunión do Consello da Capitalidade para poder definir cal era esa folla de ruta, non? Para ver o que se nos podía dar nos próximos anos. Insisto, con unhas cantidades que tiñan que estar nos 8 millóns de euros e que están nos 2.400.000. A verdade é que creo que non hai interese, non, por colaborar con esta administración. Nos solicitamos tamén que puidese haber un programa de rehabilitación de edificios. Entendemos que iso é moi relevante, moi importante, e puxemos sobre a mesa, claro, que ese programa de rehabilitación de edificios resulta que sí se está facendo en outras cidades, que por suposto que o necesitan, non estamos nada en contra de que se fagan, pero por que Santiago non pode tamén ter ese programa de rehabilitación de edificios, que para nós sería moi importante como complemento á construción de nova vivenda ou infraestructuras deportivas. Quero lembrar que, claro, as últimas infraestructuras fan falta máis, pero é que a Xunta de Galicia non construiu ningunha nos últimos anos. Desde a época do bipartito non hai outras infraestructuras deportivas, cando sí que as hai noutras cidades, en outros concellos. Así que eu creo que nós non decimos nada que a xente non entenda de que a Xunta está discriminando Santiago de Compostela. Sen ningunha dúbida, iso acontece. Creo que se pode mirar pois simplemente co investimento que se fai, porque moitas veces a Xunta pasa por investimento para Santiago o que son, pois claro, facer as súas infraestructuras, facer o complexo de San Caetano ou facer infraestructuras absolutamente necesarias como é a ampliación do hospital ou o centro de protonterapia, que está ben, pero non son única exclusivamente para Santiago de Compostela. E entón, ese tipo de investimentos acaba tapando outras necesidades que en Santiago pois non se están neste caso impulsando, non? Desde a propia administración. E somos a capital de Galiza, non? Queda un ano e pouco. Cando collou o bastón de mando, supoño que habería esa ilusión de cambio, esa ilusión de facer historia, a primeira muller alcaldesa, de conformar un equipo, ao final o equipo é o que é, conversacións e demais. Non sei se ten outra percepción 3 anos despois. Quedou tempo a facer? Cal foi, se queres sincerarse coa nosa audiencia, os momentos máis complicados de ser alcaldesa de unha cidade como esta, non? Tan diversa, con tanta historia? Ben, eu sigo tendo absolutamente a mesma ilusión, un equipo fantástico que está levando a cabo adiante cuestións moi relevantes, porque tío acabas de decir, acabamos de renomear, claro, fixemos, chegamos a ter pois ese imposto de estadías turísticas, que somos absolutamente pioneiros, e detrás de nós aí van o Concello da Coruña ou agora o Concello de Vigo, puxémolo adiante, desbloqueamos a parcela Peleteiro, realmente conseguimos pois estar xa nunha fase moi importante, onde esperemos que vayamos a adxudicar o contrato de transporte con reformulacións moi relevantes. Puxemos en marcha todo o que é o procedimento para regular as vivendas de uso turístico ou para frear a conversión de baixos comerciais en tendas de souvenirs e a preservación do que son os baixos comerciais. Creamos tamén, fixemos unhas festas que son festas populares con participación cidadá, entendendo que a cultura é un dereito, e tamén creamos pois esa festa do Nadal que é pois a primeira. Conseguimos que o Orgullo Piche
conselleiro este aí estando diante de todo no que significa a loita contra a emerxencia climática, con actuacións como a da Pontepedriña, onde hai eses pavimentos drenantes, esas canles, esa nova maneira de facer que a cidade sexa unha cidade verde, necesaria nestes tempos que estamos vendo onde o tempo está absolutamente tolo. Ou temos proxectos moi relevantes relacionados ca vivenda. E en todo iso está tamén unha folla de ruta que di nós non queremos cuestións que sexan puntuais, senón que todo iso hai que acompañalo de ideas para o futuro. E aí está o deseño de como queremos que sexa a Praza de Vigo, como queremos que sexa o Ensanche, mostrando render de cal é a liña ou deseñando ese concurso de ideas para o conector central da cidade e repensemos a cidade para os próximos anos. Se iso o imos acompañando pois dun mantemento aos barrios, que poderíamos decir pois o mantemento do plan de bancos. Levamos nas Fontiñas 83 bancos, estamos indo un por un a reparar os bancos que levaban moitísimo tempo, ou ese mantemento que nos fixo que despois dun inverno terrible de borrascas onde houbera moita afectación nas estradas, pois impulsemos un plan rápido de recuperación de pavimentación, asfaltados, beiras rúas, tamén podas e rozas, eses investimentos no rural, superando con creces o que é o pacto polo rural. Pero xa digo, hai que combinar. Eu creo que para nós é fundamental que camiñemos nesa transformación da cidade, que camiñemos nunha transformación do concello e que repensemos como queremos que sexa o Santiago pois dos próximos 10 anos e ao mesmo tempo dar resposta ás necesidades do momento. E sempre con participación cidadá. Decías ti neses encontros directos coa alcaldía, pero tamén a través dos consellos de participación que levaban moitos anos sin se reuniren, escoitando, por tanto, o que nos teñen que decir as asociacións, o que ten que decir a xente. Non? Hai tempo, nas notas había un necesito mellorar. Ben porque non dan tempo, ben porque os tempos de legislatura son moi curtos, os procesos son tediosos. En que precisa mellorar este goberno? Cal son eses escollos, cal son esas mellorías? Pois, insisto, collendo eso de que fai falta máis tempo para construir un proxecto de cidade. Cal sería? Eu creo que o fundamental non é centralo non en melloras puntuais, senón en melloras estruturais. O Concello de Santiago ten algunhas cuestións relacionadas ca falta de agilidade, porque non tiña tampouco unha administración electrónica que estivese á altura do que precisaba, senón que había procedementos que estaban interrompidos e non había unha liña concreta para que todos os expedientes seguisen o seu curso. Nos conseguimos completalo, estamos nese proceso cun novo aplicativo que vai desde logo facilitar moitísimo todo o que se refire a mellora de agilización de expedientes. Eso é unha das cuestións que está relacionada de maneira directa tamén coa necesidade de contar con máis recursos humanos, porque tivemos pois esa taxa de reposición que foi facendo que progresivamente perdésemos xente, non só xente en algo que pois todo o mundo ve que é unha evidencia, non, no corpo de bombeiros e policías, senón tamén no que é o funcionariado en xeral, onde pois necesitamos incorporar a máis persoas e facer unha renovación tamén dos profesionais, das profesionais que hai, porque tamén a media de idade é bastante avanzada e nesas cuestións relacionadas ca agilización e con todo o que é interno, levamos traballando de maneira moi importante. Serán temas que se acabarán vendo a medio prazo, porque todos os procesos, cando estás pois nun momento de implementación dunha ferramenta informática nova, pois todos eses procedementos ás veces non pois teñen algún momento pois de distorsión ou de falta de unha implantación que leve o seu tempo e a súa trayectoria. Todo iso vai ter realmente unha resposta moi positiva para o que son os intereses da poboación, que é pois esa mellora no tempo de agilización administrativa e en ver pois o Concello como un facilitador, non? E xa para ir rematando, alcaldesa, maio do 27, como se plantexa vostedes esas datas? Ten intención de continuidade? Gustaríalle de novo enfrentarse ao sondeo electoral encabezando esa lista do BNG na capital galega? O que digo, o partido, todas esas cosas. Saltese esa parte. No, vou directa ao que estamos. Nós estamos centradas en traballar. Eu levo dicindo nos últimos plenos que as cuestións moitas veces acaban tensándose moito porque distintas agrupacións xa están en campaña electoral e creo que iso é malo para o conxunto da poboación e creo que nestes momentos pois aínda non toca. Nós temos que centrarnos en traballar, imos continuar traballando, ese é o que nos move, é no que estamos
estamos facendo e no seu día, xa digo, pois neste caso a organización a que eu pertenzo, o Bloque Nacionalista Galego, pois fará os seus procedementos, escollerá as súas persoas e tal, pero insisto, nós nestes momentos o que estamos centrados é no traballo inmediato para sacar adiante moitos dos retos que temos e para seguir no día a día pois todo o que é o ritmo das necesidades da poboación de Santiago. Pero sí que lle gustaría seguir encabezando ese proxecto. Eu insisto en que a nivel persoal. A nivel persoal eu estou aquí como é habitual, non, para aquilo que a miña organización decida no seu momento e esperarei a que sexan eses ritmos e esas decisións da propia organización as que falen. Sí que é certo que dixo o BNG dixo que no mes de xuño, non? De xullo, dixo que antes do 25 de xullo, nas sete cidades estarán decididas cales son as persoas que encabezan cada un dos proxectos. Así que realmente queda pouco tempo para definir iso. Bueno, pois unhas eleccións que bueno, de novo a democracia. Sí. Que gustaría ter, claro, evidentemente, un goberno en minoría pois ten moito máis roce no día a día, ten unhas competencias delegadas en menos xente. Abriríase o espectro, hai formacións, grupo de no adscritas que outro día dixeron que poden concurrir ás eleccións. Entendemos que o PP e o PSDG tamén estarán para presentarse. Hai 2 escanos máis, se non me equivoco, porque xa pasamos dos 100.000 habitantes. Bueno, un novo escenario. Estamos nun novo momento, un novo escenario, mirarase, desde logo, xa digo que está moi ben que haxa pois persoas que queiran presentarse. Eu creo que, infelizmente, hai moita desafección política e eu vexo que veñen por ali nenos e nenas a facer plenos e moitas veces sí que lles pregunto quen querería ser alcalde ou alcaldesa, quen querería ser concelleiro ou concelleira, formar parte como servizo público, que é, ao final, pois dedicarse a política ou como dedicarse a outra, e non creas ti, habería outros momentos en que sí a xente querería, como tampouco, por exemplo, non digo, non é solamente, digamos, para concelleiros e concelleiras, tamén antes, por exemplo, moitos querían ser profesores e profesoras, e agora non, quer dicir que hai unha cuestión relacionada co servizo público e coa dignificación, non, de algo que ten que ser máis valorado. Así que a min, cada persoa, cada grupo en que se decide pois dar un paso e dicir eu tamén quero contribuir a que a cidade, o concello marche ben, a min pareceme que é importante e que é algo de celebrar, porque sería terrible que non houvese xente que quixese dar ese paso e estar á fronte, co que significa ademais esta política de proximidade, esta política en que sabes que estás os 24 horas do día, porque en calquera momento pois un veciño, unha veciña, estamos en cidades relativamente pequenas que todo o mundo pois que se fai abordarse, que che di isto, que che di o outro, en que estás continuamente tendo que implicarte, non, na resposta a cantidades de problemas que xorden. Que iso hoxe haxa persoas, grupos que teñan interese, ilusión, entusiasmo, ganas de contribuir, eu creo que é unha riqueza e que temos que velo así. A diversidade de opcións é tamén unha das fórmulas, non? Pois nada, moitos temas que abordamos neste tempo co alcaldesa Goretti San Martín. Graciñas por vir e ata a próxima. Pois grazas a ti e até a próxima. Grazas.